sei que non hai que ir tan lonxe. Queríamos che facer unha preguntiña. Cales son as mans femininas que sosteñen o teu mundo na túa vida? Pois mira, por unha parte estarían a miña nai e a miña avoa, que sempre me cuidaron, sempre me ensinaron o camiño a seguir, e agora mesmo por outra parte están as miñas fillas, que tamén me marcan un pouco a senda que teño que atravesar para axudalas a elas.